Por certo, falando de problemas e de conflictos, situámonos agora en Ourense, zona termal, xa sabe, hai unhas termas en concreto, as termas de Bande, que saíron, nunha coñecidísima serie de televisión, que aínda incrementou máis a súa popularidade, e agora os que levaban indo aí toda a vida denuncian, Rocío, que xa non poden ir, porque falan, de malos hábitos, de xente que non sabe, din elas, empregar esas termas. Rocío, que che contan? Sí, así é que é tempo de baños, por eso nos viñamos aquí ata estas termas romanas de baños de Bande, que é, como dicía despois, un paisaxe fermoso e relaxante a partes iguais, pero unhas termas que recibiron esa afluencia de novos usuarios que está a provocar algunha que outra disputa. Moi bo día, María. Hola, bo día. Bueno, aquí a verdade é que vimos unhas termas maravillosas, pero a veces non se pode utilizar porque fan un mal uso delas. Entran aquí nas termas, entran desnudos, traen cas, fan todo o que non deben. E logo despois, ao mellor, a terma está salindo a agua, está salindo, e eles tápana e métense dentro dela, eles os cas. Para referencia que, as termas teñen ese circuito de auga, non? No que entra auga, sai auga, para evitar que a auga este estancada e que se poida. Ademais, así, evitanse infeccións e evítase todo. Pero eles, algún non lle importa. Tápana, ao uso, eles utilizana, pero da forma que eles lle gusta, non da forma que ten que utilizala. Uns comportamentos que están a provocar que veciñas, por aquí temos a banda das Rosas, non? Rosa, ti o ano pasado viñeches algunha vez a terma? Non, o ano pasado non vi nada, porque non estaba ben, pero este ano vi 9 días, é o que viño. Ti és das que dice que as termas hai que vir 9 días ao ano e tomar 9 baños, non? Como marca a tradición. Eso mesmo, 9 días. E por aquí a outra Rosa? A outra Rosa, xa fai moito, desde o ano 19 ou 20 non volvín. Desde o 19 non volvín, porque non me gusta tal como se desarrolla isto. Se está cheo de xente, non te podes meter aos baños. Canto tempo recomendan tomar os baños? 9 días, 20 minutos como máximo, pero están metidos todo o día. Se tens sitio moi ben, se non tens sitio, te vas. Ademais fuman, desnudos, non sei o que fuman, porque non me importa tampouco, pero pero hasta estás certo. intentando regular xa a situación, non? Xa están a tomar así algunha que outra medida, como a sinalización de prohibir entrar ata o establecemento, hasta o estacionamento con autocaravanas, por exemplo. Sí, pero eso non lle importa, porque eles as señales, se fai falta, arráncanas ou fan o que sea. Cando é para pasar cas autocaravanas, que te puxeron aí un talibú, eles levantaron para arriba, pasaron igual que as caravanas e instalaronse aí. E despois non solamente son as caravanas, senón que veñen con tiendas de campaña, tamén instalanse por aquí, e logo despois todo o que é necesario teno que utilizar e facer isto todo tremendo. Eu creo que as aguas son para utilizalas como baño, que son minero-medicinales, e son para utilizar pro que son, non pro que nos apetece. Ademais, que se son de todos, temos que saber utilizalas. Xa vedes, compañeiros, unha situación que está a levantar algunha que outra disputa entre os veciños da zoa. Xa temos en marcha ordenamentos municipais que entrarán próximamente en vigor e que regularán o acceso de autocaravanas e tamén traerán algunha que outra prohibición consigo. Xa vedes que me quedo aquí coas veciñas que non están de todo contentas. Grazas, Rocío. Entendes un pouco que estén enfadadas, non? Home, vamos a ver, eu non teño nada en contra do desnudo. Ben, é verdad que eu gano moito atrezada. Tampouco nos engañemos. Chega un momento que estás máis mona co bañador e tal. Pero dame igual, non me molesta o meu corpo nin o de ninguén, en absoluto. Pero, amigo Sancho, allá donde fueses, sabes lo que vieses. Xa, un pouco te va de civismo, que ganas non? De... se esta xente lles molesta, lles resulta violento, todos somos consecuencia dunha educación, e tampouco pasa nada, estás no seu pobo, guarda as súas normas, non pasa nada. As veces cando, un sitio se populariza polo que sexas, aí nunha serie de televisión, e demais, por unha banda e bo, que a xente vaya, coñeza, eso tamén trae que outra xente practica os seus hábitos, non? Pero que na súa casa... convivencia. Pero que día, señora, é que son augas medicinais, son para o que son. Sí, pero a xente quere bañarse tamén. Claro, sí, porque aí tamén se mestura o tratamento medicinal co ocio. Claro. Sinto-me agora un pouco culpable porque eu estou nesa serie. Ainda que a mí non me tocou ir ali. Non me tocou ir ali. Sales desnudo? Nesa non. Nesa non. Avisa, ti avisa, cando se por saber.
pero vamos, que efectivamente, claro, hai que non toma como unha terapia, hai que non toma como un esparcimento, vanse para ali, a botar a tarde, quentiños, tal. Non, e sobre todo que a ver seu sitio público, o seu é que se son 20 minutiños, cumpras o tempo para que todo o mundo poda emplegalo, porque senón ímonos nós, estamos ali todo o día e ninguén máis pode... A mí o que me chama a atención, Rocío, disculpa, é o da acampada libre. Xa, o das autocaravanas, o Concello non teña regulado este. Ese sí que é o máis... Acampada. Bueno, ali a señora dicía que había sinais e que as arrancaban, non? Que pero as autocaravanas, límite de altura. Pero terá a policía municipal, digo. Non se pode acampar en calquer lado. Non obstante, o tema este do nudismo, de xente que tal, eu realmente son como ti, o sea, quero dicir, a mí non é unha cosa que me moleste absolutamente, eu creo que hai tamén unha especie de doble moral, hoxe en día ti encendes a tele ás 11 da mañá e ves como alguén lle corta unha cabeza ou ves como tal, violencia absoluta, esa tolerancia que hai ca violencia, pois, sin embargo, non se dá a hora de ver un corpo desnudo que é o máis normal do mundo. Sí, pero, sin embargo, está bastante regulado iso, non? O do nudismo, digo, nas praias en xeral. Pero eu penso que hai como un vacío, tamén en moitas normas, como que ti podes ou... Tamén o Estado se vai a meter... Digo eu. Pero as mulleres estaban insinuando que fumaban algunha sustancia que apuntaban... Sí, fumaban, daño peta, fijo, moitos deles. Pero que tamén, Rocío, pero tamén os que están vestidos lle dan, e vai así, lle dan, de lo lindo, Aí xa non sei que dicir, é que claro, aí xa teño que enfiar que van ás termas a fumar os canutos os que cultivan as plantas con enganches ilegais. Son os mesmos, xa me perdín. Bueno, 12-13 minutos, claro, estamos falando de Ourense, zona termal, destas termas tan populares, pero, Bernardo, en Galicia temos moitos destes verseres, non? Que mellor que ir de percorrido termal, centrándonos iso sí nas naturais ao aire libre, se vos parece. A meirande parte, efectivamente, na provincia de Ourense, viamos a Rocío Padín nas de Bande, quizáis as máis auténticas de Galicia, o máis puro estilo antiga Roma, con augas de entre 36 e 46 graus. Iso sí, condicionadas polo nivel do encoro das Conchas, asegúrense que non están asolagadas antes de ir ata alí. Seguimos no val do río Limia, agora imos ata Lobios, porque ali, a beira do río Caldo, tamén hai unha piscina termal. A escasos metros dos restos Aquis Originis, goza ademais da área verde e de praia fluvial. E no municipio ourensán de Cenlle tamén hai unhas termas na área de Lecer de Barbantes, unha piscina de auga morna de entre 21 e 28 graus. Imos facer aquí un pequeno alto. Imos sair da provincia de Ourense para ir ás únicas termas ao aire libre que non están nesa provincia, pero están pretiño, están no interior da provincia de Pontevedra, en Salvaterra de Miño. Son as termas de Teáns Oleiros, capacidade para 250 persoas e unhas vistas espectaculares sobre o río Miño, co municipio portugués de Monsao ao fondo. Volvemos a Ourense, pero agora ata a cidade. As termas da Chavasqueira, quizáis, son as máis concorridas, feitas en pedra, roldan os 40 graus de temperatura as súas augas, e no propio corazón da cidade temos a piscina termal das Burgas, con acceso aberto, libre e gratuito todo o ano, pero ollo, non vayan hoxe, cando remate o termómetro, porque casualmente nestas datas está pechada por obras. Seguimos na cidade de Ourense, que lles parece ir ata as termas do Muiño da Veiga, a pé dun muiño reconstruído, moitas veces pechadas, polo aumento do caudal do Miño, e aquí tamén hai un baño de auga fría. Lembren o importante que é facer eses baños de contraste entre temperaturas. As propiedades destas augas termais teñen beneficios para a pel, para acne, para artrite, para reuma, para a circulación, para o estrés, para a recuperación de operacións quirúrxicas. E imos rematar este percorrido, quísenas meter todas para que ninguén se nos enfade, pois noutras que hai na cidade de Ourense, quizáis as que forman o conxunto máis grande. Ata lá foi, espero que con bañador. Fátima, estás nas termas do Outariz, veña, danos un pouquiño de envexa, compañeira. Calquera día do ano é bo para chegarse ás termas de Ourense, non só polo benestar que produce estar ao aire libre, tamén polos beneficios que trae para a saúde. Así que eu non trouxen bikini hoxe, pero os pés hai que mollalos. Ai, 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 ai.
Din que ten moitos beneficios vir ás termas. Sí, eu notei sobre todo co capel. Sei que vai moi ben para a musculatura e para tal, que relaja moito os músculos e a verdade que te sintes como se che dara un masaje igual. A nivel circulatorio, sempre cando se poida facer que non haxa circunstancias médicas que o proíban. Xa para empezar a auga, así con esta temperatura, pois oso se boa. Logo, polo tipo de augas mineromedicinais que son, tamén ten outros beneficios a nivel de reumatismos e demais, bueno, son moi beneficiosas. Sobre todo eses cambios bruscos de temperatura, ¿no? Entre auga moi quente, agora estamos a 42 grados, e logo ir aquí a terma fría un par de minutos, creo que ven moi ben. Eu prefiero meterme na fría que nesta, porque esta está moi quente, esta está a 42 grados e a verdade é que estás un rato e xa che apetece salir. E, sin embargo, na fría, que está a 10 grados ou así, estás moito mellor. Pensas ti que vas vivir máis anos por vir ás termas? Sí, eso seguro, porque isto é moi bon, Que che sente ben, seguro que non che fai daño. Ahora que che prolongue a vida, non creo. E a agua das termas que ten algo así como de, non sei, algo ten. Non me preguntes o que, pero algo ten, e vai moi ben. Estás nun entorno precioso, se estás en familia unha gozada, entonces pasas o día por aí, que máis vamos a pedir? Estos son os verdadeiros placeres da vida. Este entorno ya te dá paz, ya te dá serenidade. Isto eu recomendo a todo o mundo que veña porque está genial das termas. Pois, home, a verdade é que vendo as imaxes, paz e tranquilidade dá, non? Dá. Aí, isto entendo que se referían as señoras cando falaban antes de facer bo uso das termas, non? Sí, de guardar silencio, que esta é unha cousa moi importante cando vas a un sitio destes no que buscas estar relaxado, que a xente non sempre É verdad, respeta. claro. Para min é moi importante, e o que comentaban, pois estar un tempo, sair, voltar, non estar ali toda a mañán ou toda a tarde, non? Penso. E o de entrar e sair 20 minutos máximo, Contraste. non? Estas cousas, non? O que pasa é que aí hai un matiz, porque Outariz é un complexo de pago. Claro. Hai que pagar para acceder, No, entón aí matiz está importante, moito máis controlado o silencio, a duración dos baños e todo isto. Pero que aí precisamente, se son públicas, tiñamos que cuidalo máis. Claro. Do público seguimos sin ter a conciencia de que o público é meu. Claro. É un ben. É de todos. É de todos. Pero meu, en Sí, primeiro lugar, e despois de todo. E que pagas por él, ademais, tamén, de algún xeito. Que ás veces temos a Estás sensación pagando. de que se pagas no momento, tes que coidalo máis, que se algo é de todos, que pagamos cos nosos impostos. Máis motivo para, efectivamente, con moito máis motivo cuidalo, porque é patrimonio de todos, facer un uso responsable. Eu agora chamoume moito a atención o tema da contaminación acústica, non? Porque é verdade que realmente estamos rodeados de ruído, non? E ter ese ambiente de paz, non? E que non maxa sons que pasa moito, nos balnearios e demais, hai horas nas que prefires non ir, porque sabes que hai xente falando, nenos e demais. Non sei se son espazos onde ten que ir un cativo, por exemplo, de 3-4 anos, tampouco. Isto habría que estudialo, Normalmente está regulado, Claro. Eu son bastante consumidor de balnearios, spas, e hai horas as que non se poden entrar, non se poden entrar. E debe de ser así, quero dicir, si, tamén pode facer un plan familiar, evidentemente, pero ten que ser nun horario. Sí, porque ademais é un dos nosos atractivos turísticos, non? Dos grandes reclamos que temos, entre outros grandes, así que temos que coidalo entre todos.